A comezos do século XX, na Coruña respirábase modernidade e esperanza. As ideas liberais e republicanas collían forza nas súas revistas, nos seus cafés e nos seus xornais. Nesas rúas nas que se alzaron voces contra a monarquía e o autoritarismo, fronte a un mar que escoitou os soños dos que quixeron crear un país laico, ilustrado e libre, Santiago Casares Quiroga vaise converter nun axente fundamental dese cambio transformador. Casares Quiroga tiña un pasado político moi importante, non somente como concelleiro no Concello da Coruña, sino que xa participara en diferentes intentos dentro do republicanismo español de coordinar accións conxuntas. El vai a ser un dos participantes na folga revolucionaria de 1917, como secretario dun partido republicano que intenta aglutinar a todo o republicanismo español. El definíase a sí mismo en algún momento como republicano de 3 xeracións. Entón, efectivamente, seu pai, seu avó posiblemente tamén pertence a unha saga, digamos, a unha familia que aquí na Coruña foi un referente fundamental do republicanismo de esquerdas. Estivo neste pazo municipal exercendo, non, digamos, a máxima responsabilidade, foi unha persoa que tivo unha trayectoria política de implicación non só desde o punto de vista político, sino tamén social, coas causas justas, desde o ámbito, digamos, estrito da nosa cidade. Xa seu pai fora incluso concelleiro durante aquela crise do ano 17, uns meses nada máis, non? Pero no Concello, como concelleiro republicano, dá moita vara, traballa, decir, fai unha oposición forte, logo funda a Orga. Temos que entender as circunstancias vitais de Casares Quiroga para comprender a súa personalidade, non? E cales son esas circunstancias vitais? Dous dos seus irmáns van a morrer de crisis tuberculosa. A morte é a que vai a condicionar un pouco a personalidade de Casares Quiroga. E esa presencia da morte van a facer unha personalidade moi vitalista, moi forte, é un home que cando se entrega ao seu traballo, cando se entrega unha causa, se entrega completamente, con todo o seu esforzo e con toda a súa capacidade física e intelectual. Por tanto, vai ser un entregado á causa, ese vai ser a causa republicana, non? Santiago Casares está estudiando en Madrid, vale? E ali ten unha filla que bautiza, dalle os seus apelidos, e do que nunca soupemos quen era a nai. E ven co recén nacido, coa nena, brazos, aquí, a esta casa, e a cuidan na familia. Isto non era normal. Os homes tiñan fillos fora de matrimonio, solteiros e tal, e o normal era que os fillos quedaran as nais. En este caso, non. É unha situación moi curiosa, Esther. Hai que pensar que para a época era unha decisión revolucionaria. El decide coller a filla e hacerse cargo da filla e ven pa Coruña con Esther. Entón, el se ocupa completamente, nos ha vuelto a falar da nai que debía tener sus problemas, sus compromisos, pero se hace cargo Santiago Casares. Esa es, es bastante mayor que María, claro, María es moito máis pequena, María la mandan ao sobrado, Esther supongo que axudaría as tareas da casa. María sí vive nesta casa sempre e sobre todo, e nas memorias son un documento precioso, e sobre todo María, as súas amigas, as súas compañeras de xogos son as fillas das mulleres que están no Papagayo, unas dedicadas a la prostitución e outras a ser lavandeiras, todas esas son as súas fillas, amigas. María Casares é unha muller galega, republicana, exiliada, antifascista, que é tamén unha das actrices de referencia da cultura europea e internacional da segunda metade do século XX. E a maiores é unha escritora, é unha memorialista e é autora dun dos libros fundamentais da literatura do noso exilio. E tamén é un home que é galego no sentido sarcástico da palabra. Moitas veces a xente esquece o sarcasmo
irónico de Casares Quiroga cando fala. Entón, quédanse con o simple sentido da palabra sin decatarse de que é ten unha retranca galega tremenda. Unha retranca galega tremenda. E iso vai a facer unha personalidade complexa, complicada, e que moita xente non entenda. Pero sí que é un home rígido, duro, e vitalista no sentido de vencer, neste caso, a morte e gañar a causa republicana. Daquela semente de inquedanza e compromiso xorde en 1929 a Organización Republicana Galega Autónoma, a ORGA, un proxecto que buscaba unir o pensamento galeguista coa defensa da liberdade e da xustiza social. Nese camiño, Santiago Casares Quiroga dá o salto á política estatal, participando nos pactos de Lestrobe e San Sebastián, onde por fin converxerán as voces que imaxinan un mesmo horizonte: poñer fin á monarquía e abrir as portas dun tempo novo cunha república moderna, laica e solidaria. Ese compromiso lévao a ser detido tras a sublevación militar de Jaca en 1930, pero nada pode parar xa aquel impulso. Poucos meses despois, en abril do 31, Casares Quiroga convértese nunha figura clave na proclamación da Segunda República. Jaca, sabe, hai un intentos de proclamar a República por antes de facer eleccións, non? Entón, efectivamente, Casares está un dos que participa nese levantamento frustrado de Jaca, pasa polo cárcere, condena xunto cos compañeros que participan, e logo, claro, que cando se programa a República e son amnistiados e salen do cárcere, bueno, o recibimento que lle famos coruñeses desde a estación do tren hasta esta casa foi multitudinario, un dos probablemente, salvo se quitamos ao mellor algún enterro no que participara moita cidadanía, probablemente como, digamos, como procesión cívica de recibimento non localizamos outra na historia da cidade. A hombros o trouxeron hasta aquí. O Goberno Profesional da República mantense hasta que se aproba a Constitución. Unha vez aprobada a Constitución, entra o funcionamento normal. Entón, ele vai a formar parte dese goberno provisional porque forma parte do Comité Revolucionario. E o ministerio que lle van a encargar é o Ministerio de Mariña. Era un ministerio para Galicia fundamental. Pero non somente era importante por a construcción naval, sino porque a República tiña que enfrontar unha transformación, e a transformación do exército e da mariña. Despois, máis adiante, vai a cambiar o ministerio e vanlle encargar un dos ministerios máis problemáticos que pode existir en calquera goberno democrático, en calquera circunstancia histórica, que é o Ministerio da Gobernación, ou que hoxe sería o Ministerio de Pero sempre tes que enfrentarte coa opinión pública e con as manifestacións. Por tanto, un cargo complexo sempre. Tivo que facer fronte a dous problemas graves. Un é a reacción militar, sí, a reacción militar dos conservadores descontentos por o rumbo da República, o rumbo democrático da República, que vai a ter como protagonista o general Sanjurjo nunha intentona golpista que vai a facer no ano 32. Golpe que chapucero, mal organizado e, por tanto, relativamente fácil de desmontar. Máis problemático vai a ser a segunda reacción, neste caso, dende a esquerda, que é a reacción dos anarquistas contra o modelo. Neste caso, con o seu espírito revolucionario de intentar acelerar a revolución anarquista, van a protagonizar diferentes intentonas, diferentes insurreccións en toda España, en diferentes povos, sobre todo, fundamentalmente na zona sur de España, que van a alterar a orden pública e, polo tanto, van a obligar ás forzas de seguridade da República a represión. Ten que facer a doble fronte, a fronte reaccionaria, por un lado, e a fronte anarquista, por outra, que ambos pretenden desmontar, derrubar o modelo republicano anarquista por motivos completamente distintos, evidentemente, non ten nada que ver unha cousa con outra, pero esa doble presión vaise manter ao longo da Segunda República durante moito tempo.
Durante os 2 primeiros anos da República, Santiago Casares Quiroga participou nun goberno de esquerdas, impulsando reformas e tentando soster un equilibrio entre a orde e a esperanza en tempos convulsos. Mais nas eleccións do 33, o vento muda de dirección. As dereitas volven ao poder e aquel proxecto de país comeza a esfarelarse. Casares retírase á oposición, pero non abandona a súa loita. Dende a sombra, prepara o regreso ao goberno e a defensa dunha república de esquerdas que aínda cree posible. No ano 33 as eleccións van a perder a esquerda por a súa división interna. Que vai a pasar con Casares Quiroga? Bueno, pois Casares Quiroga pasa a oposición. Súa experiencia nesa debacle do ano 33 vai a modificar a súa concepción política. Hasta ese momento, el formaba parte dun partido, a Orga, que era, digamos, autonomista e especificamente galego, pero se decata de que hai unha ameaza cada vez máis forte por parte da extrema dereita do fascismo. El ve que a causa republicana está en perigo e que, por lo tanto, a solución é facer unha unión de republicanos de esquerda. E van a facer unha intensa campaña por toda España, todos esos líderes, todas as cidades, de reconquistar a República. Eu creo que se retira, digamos, a los cuarteles de invierno. Ten menos actividade, lóxicamente, pero non deixa de mover fíos para conseguir, decir, participa en mítins, actúa, ven por aquí por Coruña, decir, el non está esperando cos brazos cruzados, pero claro, lóxicamente o protagonismo pasa a outros, non, nese momento, a partir das eleccións de 33. Non somente para intentar gañar as eleccións, sino porque hai outra causa detrás que é buscar a amnistía de todos aqueles detidos despois da represión da Revolución de Asturias do 34. Hai miles de persoas detidas en toda España, ¿no? E aquí Coruña, Coruña foi potentísima esa actividade da folga revolucionaria do 34. Coruña participou, pero total, todo estivo parado durante varios días. Non só foi Asturias, bueno, foi por lo que foi, non? Non quero quitarlle mérito en absoluto, pero Coruña foi das cidades que forte, tivo unha repercusión moi potente. Entón, iso vai a facer que o voto anarquista, normalmente non votan, no ano das eleccións da Fronte Popular, si van a votar. Porque está en xogo que recuperar aos seus presos. A campaña da dereita foi terminada tamén, E xa estaba esbozada a solución autoritaria fronte ao desorde que representaría a Fronte Popular. O sea, a intensidade foi en ambos bandos, en ambos bloques, igual de intensa, utilizando todos os mecanismos sabidos por él. Que pasa que a idea da amnistía e a idea de defender os avances sociais vai a calar máis profundamente que a idea da orde, do mantemento do sistema feito polos conservadores. Entón, bueno, gañaron. En febreiro de 1936, o vento cambia de novo. A Fronte Popular gaña as eleccións e Casares Quiroga volta ao goberno, asumindo a presidencia do Consello de Ministros. Dende o primeiro momento chegan avisos e ameazas dun novo golpe de Estado, tramado nos altos mandos do exército, pero entre advertencias, silencios e conspiracións, o tempo xoga en contra. A forza e a organización dos golpistas, preparados para un conflito longo, fan imposible evitar o que estaría por chegar o 18 de xullo. Un golpe de Estado cociñado durante meses contra a República e o recentemente estreado goberno. O novo presidente do Consello de Ministros xoga un papel fundamental. Na súa primeira declaración oficial no Congreso vai a declarar ao goberno belixerante contra o fascismo. Un discurso duro, intenso, e que ia acelerar as reformas da Fronte Popular. Por tanto, ese discurso oficialmente era intenso e coincidía con os objetivos da Fronte Popular. Os militares estaba claro que estaban confabulando desde había tempo atrás, non? E que probablemente a situación, eu imagino, o ministro de Gobernación, cos seus asesores e os seus contactos, avisando
Casares que los militares se levantan, Casares que hai ruido de sables, Casares, efectivamente, o sea, eso entre nas élites políticas era coñecido. Cando, claro, o momento non se sabía. Dende o triunfo da Fronte Popular xa hai un desexo de acabar con ese sistema por parte das forzas de extrema dereita e dos militaristas españois, non? Xa está aí. Imagino que deberon pensar que controlarían ese golpe de Estado. Non foi así, de feito tampouco triunfou, o golpe non triunfou, sí ou non, bueno, como queiramos ver, a botella como queiramos vela, non? Pero eu creo que foi esa situación de non ser absolutamente conscientes, quizá, non o sei, non é fácil a toro pasado ver como sucederon os feitos, non? E o goberno da Fronte Popular é consciente dese problema. Pero hai que ter en conta unha cuestión. A Segunda República é unha democracia. Por todas as súas decisións xurídicas están sometidas ao Estado de Dereito. E van aplicando os métodos que consideran a hora de, ir intentando paliar ou intentando combater este problema da conspiración. Casares é un hombre equilibrado, correcto, y era un hombre o poder por eso odiado. Y en el momento que estalla la revuelta de Franco, Casares tamén decide no implicarse en aquellas medidas revolucionarias que se fixeron. Es decir, entregar armas al pueblo, eso pareceulle moi mal a Casares. Moi mal. É certo que era un disparate, ¿no? Era levar os tiros e os mortes ás rúas. Entón, Casares dimite ese mismo día, el día que Franco se levanta, Casares abandona, dimite, pero sobre todo queda claro que las cosas van a cambiar mucho. O sea, que la gente equilibrada que había no goberno iban a ter problemas. Casares Quiroga estaba en Madrid coa súa muller e a súa filla María. En Madrid quedou grosso, pero aquí quedou Esther Casares Quiroga. No momento do golpe de Estado fascista, ela está xa aquí en Galicia, está para pasar as vacacións. Ela é detida, nunca se lle instruiu o proceso, nunca foi acusada de nada, por tanto, sobre ela vai ser exercida unha dobre represión, digamos, política, pero tamén unha represión de xénero por ser simplemente a filla de Santiago Casares Quiroga, non? Esther sufrirá moitísimo despois todo o que lle pasou ao pai. Esther quedou aquí recluída sen poderse mover prácticamente nun cárcere que era a propia casa e a cidade da Coruña. Non a deixaron sair nunca. Non puido ver ao seu pai máis. Morreu no exilio e con Esther nunca se volveu a ver. Foi tremendo. No momento en que lle permiten sair, marchará a Francia, onde se reencontra ca súa irmá. Non volveu ver ao seu pai, nin a Gloria Pérez Corrales, non? A súa madrastra, e de aí marchar a México, onde agarda o seu home Enrique Varela. Cando se fala de memoria democrática ou de memoria histórica, neste caso, e se fala daqueles que sufriron, bueno, pois, o asasinato, o encarceramento, o exilio, etc. Non se fala moitas veces da familia que quedou aquí e que sufriu durante moitísimos anos o estigma de ser o a nai, ou a filla, ou irmán e tal dunha persoa que tiña sufrido efectivamente unha represión atroz por parte do franquismo, que viviron efectivamente ese estigma, viviron unha represión constante, viron a súa vida absolutamente condicionada solamente por ser familiar de, eu creo que tamén Esther representa efectivamente esa parte moi cruenta do franquismo. Durante a ditadura franquista, Casares Quiroga vai a ser perseguido judicialmente. Entón vai a ser xulgado, en ausencia, evidentemente, porque en marchar ao exilio, por diferentes tribunais.
Eses tribunais non somente o condenan a él a nivel persoal, se condena incluso perdendo a nacionalidade, sino tamén llevan a expropiar a casa. Non somente a casa, senón todas as propiedades que ten. Esta casa foi incautada, como todos os bens da familia. A Biblioteca da Familia Casares Quiroga era unha das bibliotecas persoais máis importantes de Galicia. Contaba aproximadamente con uns 20.000 volumes e era dunha gran riqueza. Casares ten unha gran biblioteca, é o que ocupa a parte de adiante da que dá a Panaderas desa planta. A parte de atrás é unha especie de apartamento da parella de Casares e a súa muller. Fixéramos pequenas modificacións para poner outro aseo e para poner ascensor. Esta casa está conectado co mellor da cultura republicana, co mellor da creación contemporánea europea. Aquí nace unha actriz antifascista que vai conectarnos co mellor da cultura europea en base a uns valores que ela encarna e que son os valores da República. A Segunda República remata en España coa fuxida de Santiago Casares Quiroga cara a París. Na súa filla María deixará unha ferida que o tempo non curará, mais tamén unha forza que a levará a erguerse como a unha das grandes voces do teatro europeo. Pero esta partida marcará tamén o inicio doutro relato máis escuro, o da persecución e do espolio, o da cidade que aprende a recordar en silencio. Coa súa marcha, Galicia e a Coruña entran nun tempo de represión e medo, no que a súa casa e a súa memoria tamén serán silenciadas.